Vivimos nun planeta en constante cambio, nun planeta no que o voo dunha bolboreta pode provocar un furacán na outra punta do planeta. Nun planeta no que houbo moitos cambios na sociedade humana. Todo isto intentamos xo contar o mellor posible no último ano. Ás veces con moita máis audiencia que outras. Pero aínda hai moito do que falar, por iso seguiremos facendo vídeos sobre máis temas do deste ano. Pero se o facemos, fagámolo ben. Hai un ano nacía o planeta de hoxe en día, unha nova canle de YouTube que quería contar temas dos que non se falan habitualmente, ou coñecer a realidade dos que son tendencia. Así é que nos tocou falar de temas que eran tendencia e non por servos, precisamente, o 13 de febreiro interesábamos polo que estaba pasando en Ucraína. 11 días despois comezou a invasión rusa. En agosto chegou un vídeo moi especial, unha vaga de incendios afectar a Galicia deixando miles de hectáreas calcinadas. E, en setembro falecía Isabel II, a raíña que reina nos corazóns de moitas persoas. O 31 de decembro é o día no que moitos países cambian de ano. Sempre sinalando no mapa de onde son, dun pobo tan grande como unha nación, camiños encontrados de arrieiros, peregrinos, xente de bo corazón. Sempre presumo do lugar onde nacín, parroquias con historia percorrín, das súas tradicións moito aprendín. Eurovisión é un dos grandes eventos mundiais de cada ano. Saen todos os informativos. Dependendo do país no que estés contanche unha verdade ou outra. Con estas palabras comezaba a invasión rusa a Ucraína. Este vídeo está dedicado a todos os ucraínos, a todos os que están loitando, aos que marchan, aos que quedan, aos que xa non están. A Real Academia Galega fixo un cambio no nome das cidades ucraínas en galego. Cada 8 de marzo miles de mulleres saen ás rúas reclamando os seus dereitos, o principio de igualdade. Desde que xurdiron os primeiros estados, os mapas fronteirizos foron cambiando. Europa é un continente no que naceron moitos países nos últimos anos. Gibraltar, Cataluña, País Vasco, Galicia, Iberia, Flandes e Valonia son algúns estados que poden existir nun futuro en Europa. Todos estes vídeos teñen que ver co noso tema de hoxe. Rusia estivo presente en varias guerras tanto dentro do seu país como afora. Entre os reinos de Castela e Portugal existiu unha república independente que se podería comparar coa actual Andorra. O pasado sábado 9 viamos estas imaxes, os cidadáns entraban no pazo presidencial, nas oficinas do gobernador e na residencia privada do gobernador de Sri Lanka. O inferno volveu a servirse en Galicia. Miles de hectáreas foron calcinadas nunha nova vaga de lumes. E si, outra vez volveron a arder casas. Estamos vivindo un momento histórico. Imos apoderarnos dun pequeno anato da portada do Daily Mail do venres 9 no que pon a edición especial histórica. Porque si, estamos vivindo historia. A principios de setembro o alarmismo saltaba con titulares dicindo que un furacán podería vir a España. Nas vindeiras semanas será o centro da atención mundial. Hoxe celébrase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller.
Neste ano de historia publicamos 20 vídeos. Unha cifra que se verá reducida ao longo do vindeiro ano para poder publicar máis contido nas nosas redes sociais e na nosa web. Para poder seguir cos nosos vídeos fixemos cambios en toda a canle. Para comezar, creamos conta en Facebook e, despois, coa intención de evitarnos problemas á hora de facer vídeos sobre temas serios cambiamos a nosa paleta de cores por unha máis seria. Ademais, este cambio veu acompañado de novo logo e novos rótulos e gráficos. Pero os cambios non só afectan ao planeta de hoxe en día, pois a nosa canle de noticias tamén experimenta eses cambios. Ademais, terémola reservada para noticias de interese ou de gran actualidade. No planeta de hoxe en día valoramos a opinión do público. Por iso, hai unhas semanas quixemos preguntarlles aos nosos seguidores de Instagram que seríamos se foramos outras cousas, e este é o resultado. Vivimos nun planeta en constante cambio. Cambios que poden suceder sen querer, porque si, o voo dunha bolboreta pode provocar un furacán que causará a destrucción absoluta na outra punta do planeta. E si, o conxunto de todos os cambios, por moi grandes ou pequenos que sexan, deron lugar ao planeta de hoxe en día.